Durante a ditadura franquista, como compaxinou o papel que se esperaba de vostede por ser unha muller, coa situación de pedagoga e as súas numerosas viaxes? Moi fácil, porque na escola o que verdadeiramente daba a cara era mi irmán, o do cable inglés. Entonces non se atreveron con el, o de inglés. Ou seña, un señor que, porque Hixinio foi a Inglaterra, Antonio conocíao, entonces quixo poñer o inglés na escola, entonces os inspectores tiñanlle respeto, e non houve ningún problema. Que lle impulsou a fundar a Escola Rosalía de Castro? O vivir do meu traballo. Esténdase máis. Esténdase. Non repetir a vida de miña nai. Ou seña, estar agardando os ovos de corva choca, sencillamente. Ou seña, hai unha guerra, non chega aos cartos, mamá era moi sentada, moi tranquila, pero todos vivíamos o problema. E eu estaba segura de que non iba... Eu quería traballar e cobrar. Cal foi a situación do galego na súa escola durante os anos de franquismo e como foron os primeiros anos do colexio? Bueno, os primeiros anos do colexio foron preciosos porque teño que reconocer que o inglés atraía. Ou seña, por Antiacal non se houbera movido, pero polo inglés en Vigo foi importante. E despois eu... Cala pregunta? Cal foi a situación do galego na súa escola durante os anos do franquismo? Efectivamente, o galego foi unha cousa naturalísima. Na miña casa non se falaba máis que galego. Eu cos meus fillos falaban galego. Bea estaba polo medio, eu falaba con ela, miñas cuñadas estaban polo medio. Ou seña que alternábamos, os nenos escoitaban que estábamos falando en castelán na clase, pero de repente terciábase que era o meu fillo que estaba, entonces falaba galego. E non foi nunca houve un problema, nin de pais, nin de nenos, nin de inspectores, nin de ninguén. O señor galego foi tan respetado como era o inglés ou o castelán. A segunda parte da pregunta. Preguntaste polo galego. Como foi a súa experiencia en Barcelona e o contacto coas escolas de Sensá? Eso sí que hai que falar. Chegou un día Antonio Beiras a xantar, eu estaba na cociña e dixo, esta carta que che mandan de Galaxia, e puxoma nunha esquina da mesa. E cando rematei de cociñar, collín a carta, estaba en catalán. E dixen, en catalán? E dixo, sí, tens algo que protestar? Ti non falas en galego, non falas francés, e outra... Pareceulle moi mal, e dime conta. Entonces, na carta era de Rosa Sensá a Galaxia pidíndolles que espallaran a noticia de que eles iban a facer uns cursos de verán todos os julios, todo o mes de julio, para os maestros que quixeran traballar millor. Entonces eu dixenlle ao meu home, eu non, porque eu teño UNESCO. E dixo, a ignorancia é atrevida. Entonces el díxome, eu penso que Barcelona está a 20 kilómetros e a UNESCO a 3000. Fai o que queiras, pero eso conta. Efectivamente. Aos 3 meses estaba morto. Eu de repente aqueles días efectivamente non voltei a Rosa Sensá, pero que razón tiña, porque efectivamente a primaria estaba resolta en Ginebra,
pero a secundaria había que comenzala, porque eu sabíame poñer diante dun neno de 3 anos, pero non me sabía poñer diante dun neno de 15. Entonces escribinlles e dixenlles que morrera o meu home e que efectivamente que estaba disposta a ir o julio seguinte, que aquel que non morreu o 1º de abril e non estaba eu con que va, non podía, e contestaronme que contaban conmigo e tal, e chegou o julio seguinte e tiña un parente en Barcelona, buscou no sitio tal e cual, chegamos, era en Sarriá, nos jesuítas, que estaba así nun coto, e víase ir todo pola aba do monte, xente nova, toda. Eu dije, seremos todos maestros, porque aquilo era unha procesión como a Lourdes, efectivamente. Éramos, estaba Marta na porta. Dixen que éramos de Galicia e dixo, pois sí, pois vamos espera que vamos a presentarche un compañeiro que se vai a ser o que vos dirixa, porque efectivamente aquelo era, en Muras decían a feira de Galdo, non sei como era a feira de Galdo, pero aquelo era éramos uns 300 ou 500 maestros e maestras ali, todo en catalán, os letreiros en catalán. Había un letreiro que decía a lengua, a educación todo é linguaxe. Efectivamente, estou convencida que hai que falar moito, que é moi importante establecer a relación oral. Bueno, ali era como estar en outro mundo, porque había xente que estuvera en Cuba e falaba de Cuba, había monxas, había curas, todo o mundo misturado en catalán. Nunca tomei aspirina, pero aquel ano tuve que tomar aspirina. Era unha... Eu dábame conta de que estaban falando de que chovía, pero non sabía si era un terbón ou si as cousas quedaban ás medias, pero a xente do máis entregada. Aquel ano chamei por teléfono a un galeguista que era inspector, que non acordo como se chama, pero que era de Vigo, que chamei por teléfono e dixenlle, mira, estou disposta a abrir a miña casa, a que a escola pague o traslado, pero a mí pareceme que debería de dárselle un ámbito aberto á xente, ou sea, que non fora para Rosalía solamente, sino que fora a Vigo e que nun sitio aberto puderan ir maestros de todas as escolas, porque isto é increíble. Entonces dixome, sí, efectivamente, vou a falar coa escola tal e que veñan, traenos para a tua casa os que queiran vir, e quixeron vir o de matemáticas e o de expresión corporal. Expresión corporal parece que é unha cousa tal, pero aquel home expresaba todo sin apenas abrir a boca. Morreu. Era unha gozada velo, non? E o de matemáticas era fantástico. Bueno, viñeron os dous para a miña casa, deron o curso, estuveron 10 días dando o curso, e quedou engallolado o señor inspector. E dixo, Mantía, vas a voltar o ano que ven? Claro, porque este ano non aproveitei nada. Este ano o que sei é que teño que ir.
é que sei pouquísimo, pero claro, non costoume entrar. O segundo ano foi divino, porque claro, xa entrache, as cousas que é do latín, sí que non é difícil, o que tes é unha mente aberta. Efectivamente, o segundo ano fun escoitei, fun pola primaria, o sea, eu fun pola escola, pero estaba falando nunha clase de primaria ao meu lado dos rapaces e decíalle un outro, é que é como un anxo, é que a Gloria fala, pero tú de geografía, porque tal e cual esto. Entonces achegueime a eles e dixen eu, mira, a mí tamén me interesa a geografía, pois sí, é esta. Entonces deronme o catálogo e fun a geografía o segundo ano. Cheguei, eran clases de hora e media, empezou a falar e aos remates sí que entendín, pero había cousas que con dúas palabras chegueime a ela e dixenlle, mira, entendinche, e veño de Galicia porque me interesa, o sea, doume conta de que vou a pedirche un atrevimento, pero se me deras 10 minutos de todas as veces, eu non aproveitaba o viaxe. Entón, ela dixome, mira, eu non estou aquí por ganar diñeiro, estou aquí por a facerme a dar a clase no meu idioma, ou seña que eu teño que seguir facendo ese exercicio porque dou clase na universidade, pero costa, teño na miña casa unha cama, ves para a miña casa? Non poido. Por qué? Porque veño con dúas cuñadas. Bueno, pois teño dúas camas, porque teño dúas fillas. Arroldadesvos, unha durme no chan, tú ves para a miña casa, axúdasme, porque eu teño que preparar a clase de mañán, ou seña, tú axúdasme, como me dixo, e eu conto. Efectivamente, pois, geografía a pulso, porque claro, Antía Cal iba para ser profesora de geografía nun instituto X, pero terciouse en Tombeiras, que non se podía facer a oposición, pero que geografía daba eu? Que geografía houbera dado eu co que... Non, efectivamente, ali aprendín. E, por certo, un día chamou Alonso Montero e díxome, oye, Santía, mira, teño que ir a Rosa Sensá a dar un curso de literatura galega, podo ir con vosotros? Podes, vamos en avión. Ai, non vades do tren? Non, que no tren era horrible. Non vamos en avión, que é moi cansado aquelo, e hai que... Bueno, e alá, como facemos? Ah, pois mira, vamos a unha residencia, porque daquela ainda non... Claro, vamos a unha residencia médica. E dixo ele, e podo ir eu? Non sei, chamo por teléfono e pregunto, si, podes ir. E foi, e cando chegou, chamo e dice, Antía, que clase vas a dar? Pois vou a dar geografía, podo ir eu? Si, aí pode entrar calquera e irse calquera. E dice, entón, estuve, cando rematou, dixo, preséntame. Levei, e dixe, mira, Pilar, este profesor de Galicia ven a dar un curso de literatura galega e querete conocer. Entón, me llaman e dice, cojonudo. Conocer a Jesús. É que era un artista, un artista. Efectivamente. Sígueme preguntando. Como axudou o que aprendeu en Barcelona na súa escola? Pois eso, que aprendín a respetar o que tiña diante, a estudiar, a preparar as clases, a estudiar, e a estudiar moito. Sabes, muchacha?
O palleiro non se fai sin palla. Hai que estudiar. Porque eu chegaba a Barcelona o ano seguinte e pensaba, dice, este ano remato. Sí, chegabas ali, tú deixalos aquí e xa estaban ali. O sea, é xente moi estudiosa. Vai sempre por diante. Sí, sígueme preguntando. Antía, disculpe un momento. Vostede cambiou o seu método de enseñanza cara aos rapaces de 15 anos? Por suposto, e cambio cada día. Vas ali, eu non vira nunca a traballar, máis que os meus profesores, pero nunca vira a traballar. Entonces vas ali, un día chegas e están pasquines dicindo estranxeiros, idevos a casa, porque en todos os sitios hai e claro, a min chamáranme de Galaxia, o sea, eu estaba ali porque me avisaran que fora. Entonces, efectivamente, cando vin aquel papelucho ali e todo, dixen, que pasa aquí? Inmediatamente veo e dixen, Marta Mata vai explicar o que pasa no salón grande, ás 10, eran ás 10 menos cuarto. Excuso decirte que empecé a chorar, porque claro, que te digan que estás ali de estranxeira, que estás aproveitando, vaite para a tua terra, se non sabedes aprendede, eses tolos que hai en todos os sitios. Claro, eu estaba, non indignada, pero estaba fora de sitio, entendes? Empeza Marta Mata a falar, todo o mundo caladiño, voltamos ás escolas. Claro, o asunto é ter serenidade e ter a razón, non sabes? E a razón tense si a consensúas, porque claro, a razón non está sempre de unha parte completamente, ou seja, hai que falar. Entón, Marta Mata chegou ali e dixo, primeiro de nada, precisamos de que isto seña de todos, porque claro, Madrid non é o mismo si somos 5 que si son só os catalás os que fan a festa, entendes? Porque aquelo era, indudablemente, fora de lei, que estaban monxas e cregos e tal e que cual, pero eu vía os grises por todos os lados. Eu dicía, madre mía, o medo que tiña eu é que chegaran os grises. Tomaba as pastillas para que cando chegaran os grises me viran tranquila, non sabes? Ou seña, sí, era... Pregúntame máis. Antía, cando regresou á súa escola, como cambiou o método de enseñanza? Bueno, eu, a verdad, a primaria de Ginebra era exactamente ao principio da secundaria de Rosa Sensá. O señor Rosa Sensá non inventou nada, está dicindo o que dicíamos da institución libre de enseñanza. O señor, eso xa se daba en España, en certa medida xa se daba no colexio de aquí de Antía, entendes? Porque eu cheguei de Cuba de 12 anos e a guerra empezou cando, bueno, estuve na República 2 anos, e doume conta que os profesores do colexio de aquí eran o que Marta Mata estaba facendo, entendes? O que ocurre que veo a guerra, e aquelo foi unha tromba que acabou con todo, e os profesores foron vellos, saliron de estar no medio, e os novos non nos prepararon, porque que preparación tuven eu de pedagogía? Hombre, tuven a preparación de ver os catedráticos, os profesores que tuven eu, pero despois me vou á universidade e fuxiran todos os vós e quedaban os cregos da catedral.
Bueno, para que vos días des conta, un día dice o profesor de griego, o que dixo doña Antía, díceme, Antía, o ano que ven teño que ir a Roma 3 meses, e vaime sustituir usted en epigrafía. Eu remataba a carreira, malamente, o sea, estudiando moito, pero fíxate ti, eu dando clase de que autoridade eu para os meus compañeiros que viñan detrás. Pois estuve dando epigrafía, porque o tío deu-me un papel que decía auxiliar de epigrafía, doña Antía Cal. E cando chegaron os e dixen, tita, pero estou aquí. Efectivamente, non foise para Roma e deixoume a min con este papel. Entonces, no papel decía que caso de ter algún problema coas láminas, que chamara ao canónigo tal ou número tal. E eu, claro, linlle aos rapaces que temos que chamar ao canónigo. E dixo un dos rapaces, pois non vamos a chamar a ninguén, vámonos facer nosotros solos. Efectivamente, eu senteime no medio deles e leemos a epigrafía como puidemos. E chegou as Navidades, fume para a miña casa e hasta hoxe. O sea, esa era a Universidade de Santiago. Como é a relación actual coa escola da que é fundadora e que este ano cumple o seu 50 aniversario? Pois mira, está moi ben a pregunta, porque nunca me chamaron hasta estes días. Ou seña, é a primeira vez que me chaman. Pero fai un tempo dicen o meu sobrinho, tía Tita, temos un director novo, é de galego, pero sabe de todo, pero é moi bon. É unha alegría, porque claro, o que eu deixara, pois era o que había, entendes? Eran xente boa, pero que botaban fora da clase, que sí, o sea, que había que traballalo. E agora, pois, supoño que a xente, pois, está máis... Mira, todavía hai problema, porque hai unha señora na cadea, porque atacou a esa... Eu escoito pola radio dicindo a autoridade do maestro. O señor, o ministro de Educación deste momento acaba de decir por a televisión que a autoridade do maestro, pero que a autoridade ni que niño muerto. Entendes? A autoridade non ven en píldoras, nin se a dá ninguén. A autoridade é unha cousa psicolóxica do contrario. Ou respétache ou non che respeta, pero se tú respetas a él te respetará. Nada, hombre, que o problema está en que non nos preparan. E vou a decir o que pasa. Marta Mata, cando morreu, pero nos últimos anos, foi jefaza de Educación de España, cando mandaban os socialistas, cando Felipe, non? Sí. E ela tiña un gran interés na primaria, un gran interés efectivamente en poñer a primaria gratuita, que os nenos de 0 anos están... Pero claro, hai que preparar a xente, porque é moi bonito poñer a primaria, pero poñenche un neno de 2 anos diante, e como faz? Entendes? O sea, non é fácil, é tan difícil como con un de 15 ou máis. O sea, hai que preparar a xente. E Marta Mata tiña metida na cabeza, sobre todo, que a secundaria en España non prepara a xente máis que no tema. O sea, estudias geografía, prepárate en geografía, estudias matemáticas, prepárate en matemáticas, pero non preparan a xente para conocer o contrario, para conocer a xente que quere saber matemáticas,
e que quere saber geografía, ou seña, pero si na primaria. O sea, un maestro ten que saber pedagogía e ten que saber didáctica, pero un catedrático non ten que sabelo. E que pasa? Que os nenos de 13 anos vanse ao paro. Por que? Pois porque non o saben entender, porque non son capaces de atraelos. Estudiar é difícil, ou seña, é moi difícil, porque hai cuestións que son fáciles, que che gustan moito, pero que tes que estudialas e que tes que, ou seña, o problema da secundaria está por facer, e a proba é a cantidad de xente que temos fora de eso. E o informe PISA, que casualidade, que casualidade que en lectura fatal, que non solamente en matemáticas, porque o de matemáticas é punto e aparte, pero algo pasa, joroba, algo pasa coas matemáticas, porque hai que saber didácticas, porque senón, entendes? É dicir, que o problema hoxe en España está nos que gobernan, porque os maestros estamos dispostos a prepararnos, pero claro, donde, como, cuando, entendes? O problema é ese, absolutamente. Dime. Cal cree que foi o seu máis importante legado para a Escola Rosalía de Castro e para a educación en Galicia? Hombre, o mellor que eu fixen for dar exemplo. Decirlles que todos os anos, en julio, 1 de julio, collía o avión e me iba a Barcelona. Desde o primeiro día que fun hasta que me jubilei, eu fun a Rosas en Sá todos os anos. Porque eu xuramentaba non ir. Pero aquel ano, justamente, pois tiñas aquel neno que lle pasa, que lle pasará, que non lle pasará... entendes? Ou seja, sempre unha dúbida, sempre a esclarecías e tiñas que ir. Por que? Porque en Rosas en Sá non solamente aprendías con eles que eran bárbaros, porque eran bárbaros, pero que o ambiente eran xente toda que tiña os mesmos problemas que tú, ou seja, que comendo no comedor, pois falabas deso e tal e cual. Por exemplo, un día eu leí hoxe reunión de señores estes que inspectores, hoxe esa redonda de inspectores e no comedor leíno e dixen, vou a ir, porque eu tuvera dous inspectores estupendos de en principio, pero despois eran que nada. Entonces dixen, pois vou a ir. Puxose a mesa redonda e empezaron a discutir sobre unha titulación que había, que agora non me acordo, que para os listos e os tontos, ou sea, chegabas aos 14 anos e pasabas ao bachillerato, pero tiñas que ter unha registro, tiñen que dar un papel ou unha nota dicindo que aprobabas con isto, non? Ou sea, que mal lo estou facendo, pero xa me entendedes. Unha era unha titulación de listos e outra era unha titulación de tontos. Pero bueno, tiña dous nomes, non? Eu non a cheguera a percibir, porque claro, os nenos entraban de 3 anos e todos chegaban aos 14 e aprobaban, porque estaban desde os 3 anos hasta os 14 e non había nada. Pero chaman un día o inspector e díceme: Antía, estoy viendo los resultados de la provincia
Y en la provincia, el único colegio que no manda ningún certificado de los tontos es el Rosalía. Qué casualidad, ¿verdad? Y yo le dije al señor, oiga, ¿usted me está echando una bronca o felicitando? Claro, yo no entendía el asunto. Usted entienda que los niños entran de 3 años y se van de 14 y todos aprueban. Es que si no aprueban hay que suspendernos a nosotros. ¿Entiendes? A ti es bueno aplaudir, ¿eh? No. Verdaderamente, lo que está diciendo es toda la verdad. Es que con los inspectores hay cosas que tú dices, a este tío hay que meterlo en la cárcel, porque no deja trabajar bien, ¿entiendes? Bueno, pues claro, yo resolví el problema el día que a reunión de hechos, voy a escucharme, y claro, tenían un follón, porque eran 8, pero 4 pensaban de una manera y 4 de otra, y discutían entre ellos, y claro, ellos decían, nosotros no tenemos por qué mandar al paro o aquí a nadie, que lo manden los otros. Es decir, yo paso a los niños al bachillerato y los del bachillerato que hagan ellos su trabajo, ¿entiendes? ¿Por qué voy a tener que hacérselo yo? No me entiendes. Sí. Es decir, los niños venían de la EGB y tenían que tener un nivel X, que no es un nivel que hay marcado a fuego, o sea, cada uno tiene su flexibilidad. Entonces, déjalos pasar y que cuando lleguen al bachillerato, en primero de bachillerato, digan los problemas que se le presentan. Porque claro, lo que no es de recibo es pensar que no van a tener ningún problema. ¿Entiendes? O sea que en el aprendizaje hay siempre la posibilidad del fallo, del error, porque es una base del aprendizaje. Por tanto, de eso no te puedes escapar. ¿Comprendes? Claro, vine para aquí feliz después de escucharlos, porque dije, qué tonta era yo, porque qué estúpida. Le contesté así, pero la cosa era tan clara, que era como para denunciarlo a continuación. ¿Comprendes? Porque claro, la cuestión es tan seria que en tus manos tienes el futuro de la gente. O sea, tú no puedes hacer lo que te dé la gana. O sea, quiero decir que la labor nuestra es tan delicada, es tan importante, tan seria, que se la toman a broma todos, empezando por los que están ahora. Porque claro, tú oyes hablar a este señor y dice, no, 1 hora más, que trabajen 1 hora más. Es que 1 hora más de un maestro es 1 hora más en casa también, porque yo no soy Sofía Loren. Yo no es que me presente allí yo y ya trabaje 1 hora más. No, es que yo tengo que preparar 1 hora más en mi casa. Y después llego allí y la cosa sale bien. ¿Entiendes? Pero ellos hablan de una manera, todos, todos, o sea, menos el que se fue, que es profesor. A mí me da mucha pena que se fuera, porque era, por lo menos, yo entendía que él estaba en el camino. Hay un follón grandísimo, porque la primaria no funciona bien, o sea, no nos preparan. Entonces los niños llegan a la secundaria con una memoria sensorial lámpara, casi no tienen datos. ¿Entiendes? Y claro, la cuestión que se les pide en secundaria tiene que venir muy preparada de la primaria, y no viene, porque yo lo veo por mis nietas. El otro día me dijo un compañero,
Antía, ¿tú como viniste a dar a Domallo? Y dije yo, no, a Domallo vine a dar, no, me trajeron, porque claro, fue el momento de morir. Mi marido me dijo siempre, tía, mas non morremos no asfalto, porque sí, era cierto, Vigo es... E yo le decía, eu de Vigo non me movo hasta que teña 4 bachilleres. Y él entendía, porque mis hijos, los 4, son normales, fueron normales. Yo diría que 2 me dieron poco trabajo y que 2 me dieron trabajo, pero normales, ¿no? Pero los 4 necesitaron clase particular, los 4, porque llegaban y me decían, Tom, mira, déjame enseñar a formular, porque, pero por que non lle dices eso, señor, que se volverente? Xa yo dixen, pero dixo que ele explicaba unha vez o que non sabía que arreglara por fora. Pois eu non se podo enseñar porque a mí tampouco non me enseñaron. O sea, yo non sé formular. Yo me aprendía de memoria las fórmulas de la lección. ¿Entiendes? Porque tamén el profesor de química fallaba. Es decir, un bachiller en España ten que ter cartos para poder ir a xunto do profesor particular si se cadra, porque vou a decir unha cousa, desde logo os meus 4 fillos precisaron de profesor particular alguna vez. Hombre, sí que é certo que era un mes para enseñarlle a formular, pero bueno, pero hai que ir afora, non? Pero o caso tremendo é que as miñas netas están na mesma. As miñas netas tamén teñen que ter profesores particulares. Entendes? Moi ben. Echamos xa, que xa é moi tarde. Vale. Non. Sí, de verdad que estou moi disgustada, porque eu, cando poñían os deberes, quería que os fixeran eles solos. Claro. E además decíallelo. A mí o que me gusta é que mamá e papá vos teñan un sitio con luz, con un asiento tranquilo, que poidades traballar. Si non sabedes facelo, volvedes mañán e repetímolo. Pero non é profesor particular, porque é unha broma. Pois vea el mismo cuento. Non te vayas a creer en Francia, Desde logo que vou a respetar a Francia, pero vea, ten profesor particular. Chama ao ministerio e dicelle, necesito un profesor particular, e el ministerio se lo manda. Si no le gusta, le dice al ministerio, mire, el maestro no funciona, mándeme otro, y le manda otro. O sea, que por lo de pronto arreglan o asunto, porque eu non, eu teña que poñerme a preguntar por un químico por Vigo, por un matemático por Vigo, entendes? Porque o meu home é posible que algunha cousa puideras explicarlla, pero tiña bastante el co seu, eu tiña que resolvelo na casa, e este problema é un problema que está xa te digo, as miñas netas teñen profesor particular. Moi ben. A última para finalizar. Que lección aprendeu na vida que lle pode transmitir a unha rapaza de mineira? Pois mira, que non deixes pasar todo o que ves que é aproveitable. Ou seña, as circunstancias que che parezcan, porque claro, quen me iba a decir a min que iba a dar primaria? Nadie. O seña, non. Cando me dixeron, tú Evanxia, vamos a estudiar magisterio, eu estudiei magisterio porque non me quedou máis remedio.
pero non porque tuvera unha vocación extraordinaria de... E doume conta que hai que ter esa vocación. Ou seña, que eu houbera sido unha pésima profesora de geografía. Entendes? Porque non sabía ningún que era didáctica, nin sabía... Ou seña, que cando vin unha clase de geografía ben dada, madre mía, non sabes? Ou seña que, sí, efectivamente, a vida dá moitas sorpresas. E collelas todas, non deixar ir ninguna, porque en todas hai sempre algo aproveitable.